Na Liga CB, Obradoiro remata 2016 con 3 derrotas seguidas e antepenúltimo na clasificación. En Málaga decidiron o acerto local dende a liña de 3 e un mal terceiro cuarto. Río Natura Monbus pechou o ano cunha derrota en Málaga. Os galegos aguantaron a primeira parte, a pesares do acerto exterior de Unicaja. Os andaluces anotaron as 8 primeiras triplas que lanzaron e acabaron o partido cun 50% de porcentaxe. A salienta a inspiración de Fogg, que igual as metía de 8 metros, que tiraba de calidade para desfacerse do seu par, neste caso Urtasun. 39-33 o descanso. A volta do intermedio, o encontro cambiou. Unicaja subiu o nivel defensivo e encontrou máis fluidez en ataque, con accións como este erro de Pepe Pozas que dá opción ao contragolpe e o pase polas costas de Smith para Brooks. Ou como esta outra, con tapón de Ndiaye a Pepe Pozas e a canastra no outro lado de Smith. Con xogadas así e cun parcial de 33-20, Unicaja rachou o partido e sumou a sexta victoria nos seus 7 últimos encontros. 87-69 foi o resultado final. Nos locais, Wachinski, o ex do Obra, deixou 17 puntos, 19 de valoración. Nos galegos, So Whittington e Dulkis chegaron aos 2 dígitos. Urtasun acumulou 19 minutos para a súa posta en forma e Cárdenas pechou unha xogada desas que asinaría Popovich para o seu San Antonio Spurs.